Que tal? Benvidos unha vez máis a este programa que, como saben, fai un resumo dos acontecementos máis destacados da semana en Compostela. Estes días foron 3 os asuntos que marcaron a actualidade do Concello de Santiago. O primeiro deles foi a presentación a mañá do martes da Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible Integrado. Este documento, sobre o que falou o concelleiro Jorge Duarte, contempla accións ata o 2025 e con el o Concello aspira a 15 millóns de euros de fondos europeos. A tarde do martes, esta estrategia someteuse a pleno nunha sesión extraordinaria e o resultado foi que só Compostela Aberta votou a favor, mentres que o resto de grupos se abstivo. PP, PSOE e BNG non quixeron rexeitar a posibilidade de que a nosa cidade reciba os 15 millóns de fondos europeos. Non obstante, criticaron o procedemento que empregaron para redactar o plan e tamén que se celebrase a só un día de que vencese o prazo de presentación. E seguindo co Pazo de Raxoi, un segundo asunto a destacar esta semana foi a presentación o xoves da proposta de goberno para os orzamentos de 2016, proposta que lle entregaron os grupos da oposición nunha reunión presidida polo alcalde. Dende Compostela Aberta indicaron que o proxecto non é o definitivo e que por iso xa están convocadas 2 xuntanzas semanais ao longo do vindeiro mes cos grupos de oposición. E o outro asunto que suscitou o debate no Pazo de Raxoi foi de novo dos comedores escolares. Todo parecía indicar que Chicolino sería a empresa que prestaría o servizo, pero na reunión da mesa de contratación celebrada o mércores quedou excluída. A causa foi a presentación dun dos documentos fora de prazo. De novo este asunto queda no aire e nada se sabe de si será a empresa vasca que se presentaba xunto a Chicolino a que finalmente servirán os comedores. Ante isto, as críticas da oposición non tardaron en aparecer. O PP calificaba de esperpento todo este asunto. Dende o PSOE pedían ao goberno que fagan autocrítica, pois din que seguen a defender o concelleiro de Educación a pesar de que é o responsable, e o mesmo lle pedían dende o BNG. Pero, por suposto, non toda a actualidade se cinguiu ao Concello. Tamén esta semana coñecíamos que o Museo da Catedral foi no 2015 o máis visitado de Santiago e o primeiro de Galicia entre os museos artísticos. Ademais, tamén saímos ás rúas para preguntarlles aos universitarios polo mal estado do Campus Vida, pois a falta de mantemento e a suciedade son problemas sobre os que deben tomarse medidas. As imaxes tomadas polos propios membros do PSOE e esta gravada por un veciño amosan a situación de anegamento que sofren os nosos ríos e máis concretamente o colector de Laraño moi preto da depuradora da Silvouta. Os socialistas están preocupados co tema e pídenlle ao goberno que faga público un informe sobre a calidade da auga estes días. Non coñecemos a capacidade de filtración desta auga que pasa mesmo por enriba do propio equipo. E, polo tanto, o que non coñecemos é si o que ten acontecido está a afectar a calidade da auga. Polo tanto, nós o que pedimos son dúas cousas ao goberno: que solucione urxentemente unha situación como esta, que non volva a acontecer, e despois ter o acceso ao informe da calidade da auga destes días. Paco Reyes falaba deste asunto nunha comparecencia de prensa na que o socialista se amosou moi crítico ca tramitación da Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible Integrado, coñecido como EDUSI. O voceiro do PSOE avanzou que o seu grupo vai se abster na votación que previsiblemente terá lugar mañana nun pleno extraordinario. Unha sesión na que o goberno presentará os proxectos cos que optará a 15 millóns de euros de fondos europeos FEDER. Reyes entende que o documento aínda non está finalizado e ten algunhas lagoas. A situación é dunha certa inseguridade xurídica, fundamentalmente para os grupos políticos aos que o grupo de goberno Compostela Aberta lle está pedindo o apoio a este proxecto. Quero dicir moi claramente que non sabemos exactamente que se vai aprobar mañá, porque, insisto, o texto definitivo non está. Supoñemos que mañá sí que aparecerá firmado polos concelleiros correspondentes, a data de hoxe non. E, por outra banda, non sabemos cal vai ser o informe de intervención para mañá. Reyes cree que o goberno non pode pedir á oposición un apoio a cegas de todas as súas propostas e menos di con esta falta de previsión. Pese a que os 4 grupos chegaran a un acordo en setembro para modificar o regulamento do Pleno, o goberno aínda non moveu ficha. É por iso que os populares queren poñerlle as pilas e presentarán no Pleno ordinario do día 21
unha proposición pedindo que se cumpra ese acordo e que se cree unha comisión para cambiar a norma, e que lembra Agustín Hernández co compromiso de Compostela Aberta de admitir a trámite todas as mocións, as sesións fanse eternas e pouco produtivas. Mudar o regulamento do pleno si pois temos vontade de que sexa un órgano áxil, que sexa unha reunión productiva e que non se alongue interminable, de xeito interminable, moitísimo máis do que é normal, e ademais creo que tamén sería interesante modificar algunhas das cuestións que levan moitos anos funcionando do mesmo xeito, como é os rogos, por exemplo, o goberno, e trasladar probablemente o que é a dinámica máis do que é o Parlamento, preguntas, unha dinámica máis áxil para que o pleno sexa realmente enriquecedor. Hernández, que lamenta o pouco respecto que está a ter o Goberno de Compostela Aberta cos acordos alcanzados por unanimidade, espera que con esta proposición se reactive o asunto e a modificación poida aprobarse ao longo do primeiro semestre de 2016. O voceiro do PP tamén criticou a maneira de traballar do Executivo con respecto aos orzamentos e que o xoves terá lugar a primeira reunión para negociar as contas, unha xuntanza na que o Goberno presentará o anteproxecto. Hernández cree que sería máis útil enviar primeiro o documento e logo reunirse. Hoxe celebrouse o Día do Usuario e con motivo desta data, as bibliotecas públicas de Galicia organizaron varias actividades dirixidas a todos os públicos. Visitas guiadas, obradoiros, mostras, agasallos e recoñecementos aos usuarios máis activos son algunhas das iniciativas que tiñan preparadas. Na Biblioteca Pública Ánxel Casal, a súa directora, Karina Fernández, contounos que para celebrar o Día do Usuario nomearon a 6 superlectores que poderán retirar durante este ano máis libros dos que é habitual. E hoxe o que facemos é que nomeamos a 6 socios de honra, 3 adultos e 3 infantís, e iso significa que poderán levar durante todo este ano máis libros, máis obras que o resto da xente. 25 os adultos, 20 os infantís. E aparte hoxe, calquera persoa que se achegue á biblioteca, en vez de levar as 10 obras que son o límite habitual, pois hoxe poderán levar 15. Tratamos de fomentar a lectura, tratamos de fomentar que a xente utilice máis as bibliotecas e por eso celebramos o Día do Usuario. Todas as persoas que hoxe se acercaron ata a biblioteca tiveron a oportunidade de levar máis libros en préstamo e de participar nunha visita guiada polo centro. Segundo Karina Fernández, con isto quixeron que os usuarios se informasen ben de todos os servizos que ofrecen, pois máis alá do préstamo de libros tamén se pode consultar a prensa, internet ou levar películas e vídeos. De feito, non todo o mundo ten a posibilidade de ter ordenador ou acceso a internet na casa e por iso a biblioteca ofrece a posibilidade de usar a sala a calquera persoa. Hai moitísima xente que incluso teñen ordenadores pero non teñen conexión a internet, é dicir, iso, evidentemente as bibliotecas estamos precisamente para iso, para darlle acceso á información a todo o mundo e que non haxa distinción entre niveis sociais nin adquisitivo. E por iso sigue funcionando, seguimos tendo xente, como vedes nesta sala na que estamos, e isto ademais suele estar bastante ocupado. A Biblioteca Ánxel Casal completou esta programación conmemorativa do Día do Usuario con mostras bibliográficas que poden verse no segundo andar do centro. Tamén en Santiago, con motivo desta data, a Biblioteca e Arquivo de Galicia, na Cidade da Cultura, agasallou cun libro a todos os que hoxe se achegaron ata alí. Santiago é unha cidade segura. Esa é a conclusión que sacaron o Concello e a Subdelegación do Goberno na Xunta Local de Seguridade celebrada hoxe e a que tamén acudiron mandos dos corpos e forzas de seguridade do Estado. Segundo os datos analizados no encontro e que aínda non son definitivos, os delitos penais caeron en Compostela nun 3%. Pois a evolución é bastante positiva, temos unha reducción do 3% con respecto ao ano 2014. En xeral, as únicas infraccións penais que aumentan refírense máis a estafas en tarxetas de crédito, denuncias
nesos aspectos. En canto ao dispositivo de seguridade que se vai despregar por mor do Ano Santo da Misericordia aínda está no aire e dependerá da afluencia de visitantes que se vaya rexistrando na cidade. En riba da mesa tamén estivo o problema cos indixentes do Toural que agora se desprazaron ás portas da Sala Iago. O alcalde asegura que xa están a actuar e que os resultados neste tipo de casos non son inmediatos. E a solución que estamos executando é equipos na rúa, medidas habitacionais a través de pisos e a través dun programa que a Cruz Vermella de pensións. Sempre decimos que iso non é automático, que hai que facer un traballo con esas persoas porque moitas veces non se trata tanto de ofertar determinados recursos habitacionais como de que haxa unha aceptación. Tanto os servizos de limpeza como tamén a acción da policía teñen as súas limitacións legais e así se nos fixo costar hoxe e bueno, entendemos que ese é o camiño, unha resposta integral. Outros asuntos que se abordaron na reunión foi a nova Lei de Protección de Seguridade Cidadá que dá máis competencias sancionadoras ao Concello. O alcalde comprometeuse a analizalo cos servizos xurídicos antes de decidir se asume esas novas competencias ou as cede á propia subdelegación do Goberno. Mañá é o último día que ten o Concello para presentar ante o Goberno Central a Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible Integrado e que o Ministerio de Fomento é quen decide se Santiago recibirá o máximo de 15 millóns de euros de fondos europeos aos que opta para o período 2015-2020. Antes do pleno celebrado esta tarde para aprobar o documento, o concelleiro de Espazos Cidadás presentou as súas liñas xerais que inclúen para os vindeiros 10 anos 100 accións, das que 36 poderían financiarse cos fondos FEDER e que suman un valor de 18 millóns de euros. O plan de implementación que está incluído dentro da Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible Integrado contempla accións por 18.750.000 euros, dos cales 15 millóns serán de aportación europea que supoñen o 80% desas actuacións que están contempladas no plan de implementación. Baixo as premisas de facer de Santiago unha cidade inclusiva, accesible e patrimonial, o Concello presenta ao concurso 10 liñas estratéxicas nas que se contemplan actuacións tales como a creación dun centro municipal de acollida de persoas sen fogar, a rexeneración do barrio de Belvís ou a rehabilitación de Castrón de Ouro. Nesa liña de recuperación do espazo público e mellora do contorno urbano estarían, por exemplo, obras como serían a de Patio de Madres, Castrón de Ouro, a recuperación da Alameda, da Costa de Santa Susana e o entorno da Alameda, ou tamén as recuperacións e actuacións puntuais de millora da viabilidade e do recorrido peonil no ámbito do Campus Sur. Outro dos puntos fortes da EDUSI pasa pola recuperación do patrimonio natural, con actuacións previstas nos paseos dos ríos ou na elaboración de rutas alternativas para os turistas máis aló da catedral. Tamén se prevén accións para mellorar a eficiencia enerxética. Non hai mellor forma de coñecer a historia e a arte da Catedral de Santiago que visitando o seu museo, que alberga diferentes espazos e exposicións moi interesantes tanto para o turista que quere descubrir a cidade como para os propios composteláns. De feito, os datos recabados no 2015 revelan que este museo é dos preferidos na capital galega, pois un total de 185.000 persoas participaron nas súas actividades, o que o sitúa como o máis visitado de Santiago e tamén como o primeiro en Galicia dos museos artísticos. Os turistas que chegan ata a nosa cidade reveláronnos que un dos obxectivos prioritarios da súa estancia é precisamente ver o Museo da Catedral, especialmente subir as cubertas. Pues es la primera vez que venimos, o sea, estamos dando una vuelta por todo y sí, nos gustaría porque es fantástico, es espectacular. De hecho, estábamos comentando que es una lástima que no esté mejor conservado, mejor cuidado, pero sí, iremos a verlo porque esto es precioso, nos encanta. Somos de Alicante y hemos venido a pasar unos días y estoy anodada, me gusta mucho. Estamos en eso justamente, estamos tratando de visitar, ellos vienen de Uruguay y vienen a hacer la visita ahí a Santiago y no se quieren perder de ver este monumento. Queremos ir al Tejado, que dicen que tiene mucha historia, que vivió gente ahí incluso, a ver si tenemos la oportunidad de poder subir. E como adoita acontecer, a xente da propia cidade non se achegou ata o museo tanto como aos turistas. Iso sí, algúns visitárono co seu colexio e outros teñen a mellor das intencións e pensan sacar tempo para coñecelo.
No he ido, resido fuera y no estoy esperando la misa del peregrino y nada máis. Fun fai moitos anos co colexio, pero no, o sea, é que levo un ano vivindo aquí en Santiago. Plantexeime ir, pero entre unha cousa e outra non. Pero sí, lle teño ganas e os tellados da catedral. Yo sí que vine a las cubiertas cuando estaba estudiando en el colegio. ¿Tú? Yo no. Nunca. ¿No tenéis pensado ir a visitarlo? Pues igual algún día, sí. A ver, siempre es interesante. Sí, vinimos a vivir aquí a Santiago hace poquito, entonces seguramente sí pasaremos un día. Actualmente o Museo da Catedral comprende diferentes espazos do complexo catedralicio e varias modalidades de visita, a colección permanente ás temporais, o Palacio de Xelmírez e actividades guiadas como a visitas cubertas ou as excavacións arqueolóxicas. Este mediodía celebrouse unha reunión de urxencia da mesa de contratación na que todo parecía indicar que se ia dar luz verde á adxudicación definitiva de Chicolino para prestar o servizo de comedores escolares. Non foi así, a empresa de Boiro quedou excluída de novo por presentar a documentación fora de prazo. Con este capítulo, a adxudicación dos comedores parece todo un culebrón. Nun principio, o concurso público aberto quedou deserto ao renunciar todas as empresas. A primeira entidade escollida foi denunciada pola Xunta por dar comidas en mal estado noutros colexios galegos e o resto das que optaban foron renunciando en cadea. Chicolino foi a elixida no procedemento negociado sen publicidade que se abriu de urxencia para resolver o concurso. Convidáronse a 9 empresas, das que só participaron a de Boiro e outra vasca. Todo parece indicar que será esta última empresa a que finalmente, se nada se torce, preste o servizo. Onte o concelleiro de Espazos Cidadás explicaba as liñas nas que se basea a estrategia de desenvolvemento urbano sostible que tiña que ser presentada urxentemente ante o Goberno Central para optar aos fondos FEDER. É por iso que na tarde de onte se celebrou un pleno extraordinario no que se lle deu luz verde a este documento que recolle diversas actuacións para Santiago. Iso si, a EDUSI non estivo exenta de polémica, de feito os partidos da oposición decidiron absterse, polo cal saiu adiante só cos votos a favor de Compostela Aberta. Non foi ningunha sorpresa, xa que nos últimos días, tanto PP como PSOE e BNG viñan criticando a presentación desta estrategia in extremis, sen tempo para analizala correctamente. Sen embargo, xa anunciaban que non a paralizarían para non perder a financiación europea. O texto propón actuacións na Avenida de Lugo, no barrio de Belvís, ou mesmo unha reforma da Praza de Galicia, punto conflitivo en canto ao tráfico. Tamén accións nas vivendas dos barrios máis desfavorecidos ou a recuperación de zonas como Castrón Douro e a rehabilitación do Campus Vida. Chamou especialmente a atención os voceiros da oposición a inclusión no documento dun antigo proxecto, o teleférico que comunicaría o casco urbano coa Cidade da Cultura e co que o mesmo goberno de Compostela Aberta non estaría de acordo. De feito, aclararon que é simplemente un punto de análise, pero que non está incluído nas accións propostas. No pleno quedou patente a contrariedade de populares, socialistas e nacionalistas con respecto a esta estrategia de desenvolvemento urbano sostible. O Ministerio de Facenda dará a coñecer en maio se Santiago consegue finalmente os 15 millóns de euros dos fondos europeos. Pintadas, cartéis que teñen tanto tempo que xa están descoloridos, sinais de tráfico deficientes ou bancos cubertos de musgo. Estes son só algúns dos problemas que presenta o Campus Vida da Universidade de Santiago, pero non son os únicos. Un breve percorrido polo campus basta para observar como a suciedade se apodera de todos os rincóns e como as estradas e beirarrúas están ateigadas de fochancas ou levantadas polas raíces das árbores. Os máis afectados por todo isto son os universitarios, pois como eles mesmos din, están pagando por estudar e piden que se lles garantan uns servizos mínimos. Yo creo que sí que se debería arreglar porque es un espacio público y que tiene un uso diario por parte de los estudiantes. Aparte de que nosotros estamos pagando por estudiar, también se supone que deberíamos de tener unas condiciones propias. Además de que, bueno, el paso hacia biología está súper en un lado de la acera que se puede caminar bien, pero por el otro no, está todo embarrado, toda la acera está levantada. Home, eu creo que sí que se debería facer algo polo campus porque estamos pagando unha matrícula, temos dereito a uns servizos, temos dereito a usalos como se merecen. É como do parquímetro, tamén creo que os
que os estudantes non deberíamos pagar parquímetro por deixar o coche cando os profesores teñen parkings privados. Entón, sí, creo que se debería facer algo polos destrozos, creo que non se inviste nada nesta zona da cidade e creo que é a máis importante porque basicamente Santiago en inverno é do que vive, que é de nós. E, polo tanto, sí que se debería investir. Penso que hai moitos destrozos e que sí que é necesario mellorar. As facultades, por exemplo, a de farmacia está destrozada. Vamos, hai moitas desfeitas, sí. Que sí que hai, sobre todo en las aceras, hai muchas baldosas sueltas que te mojas al pisarlas cuando llueve e tal, e por el resto non veo ningún problema máis. Na miña opinión non creo que haxa moitos destrozos. Si hai pintadas en zonas como facultades, pero eu os accesos e as carreteras miro, non vexo destrozos nin problemas. Tamén as instalacións deportivas se ven afectadas, pois o musgo cobre as bancadas do campo de fútbol e o espazo das porterías está totalmente ateigado de lama. En definitiva, a suciedade e a falta de mantemento son os dous problemas fundamentais do Campus Vida, problemas que piden a gritos unha solución. Non hai mellor termómetro da sociedade que a xente nova, e por iso que no marco do Día Internacional contra a Violencia de Xénero o Concello puxo en marcha unha serie de actividades das que conseguiu sacar unha análise de como os adolescentes viven o machismo e a violencia contra as mulleres. Foron case 400 rapaces de 4 institutos da cidade os que participaron nun obradoiro e despois respostaron unha serie de cuestións sobre a súa visión da desigualdade. Entre as conclusións do estudo cabe salientar que os rapaces admiten que a sociedade é machista e tolerano. Non existe tanto un problema de identificación de síntomas de violencia de xénero como, e aquí é onde está a parte preocupante, unha tolerancia e unha normalización, vale? Tanto por parte das mulleres como por parte dos homes. Asúmese que vivimos nunha sociedade machista, pero non se identifican claramente roles e estereotipos existentes, especialmente entre os homes. Considérase que, a pesar de todo, existe unha gran evolución na conquista de igualdade de oportunidades, pero está apuntado, mercado laboral, política, participación pública e demais. Pois no ámbito social, familiar, doméstico e tal, isto aínda queda moito por facer. O estudo desvela ademais que os obradoiros conseguiron concienciar máis os rapaces ante actitudes machistas e violentas. Non entanto, é preocupante a visión que teñen dos celos como a parte lóxica dun namoramento. Me parece bastante revelador e vou pasar directamente a esta transparencia porque sí se ve a diferencia entre a percepción que teñen os homes e as mulleres con respecto a isto. Xa digo, falamos de adolescentes. Vale? No caso das mulleres, un 64% pensa que os celos son un problema na parella, pero se vos fixades, maioritariamente nun 48% os rapaces ven os celos como algo normal na relación de parella. E máis preocupante aínda é que un 7% deses rapaces destes un 7% pensa que os celos é un sinal de amor. Os responsables do estudo cren que as redes sociais non son as únicas culpables de que haxa pasos atrás na loita contra a violencia de xénero e lembran que son moitas as películas, series e libros que consumen os adolescentes nos que se transmiten estereotipos machistas. Os rapaces tamén asistiron a unha representación teatral a cargo da compañía chévere chamada As Fillas Bravas. Algo menos que no 2015, os orzamentos de Compostela Aberta para este ano baixan de 102 millóns de euros a 99 millóns e medio, arredor de 106 millóns, se incluímos as partidas destinadas ao auditorio e ás empresas municipais Tusa e Incolsa. A concelleira de Facenda presentou as contas esta mañá en rolda de prensa, despois de entregar o documento aos partidos da oposición. María Rozas considera que son uns presupostos realistas ou alo menos máis que os anteriores. O orzamento que nos propoñemos pois é un orzamento realista e todos sabemos que o ano pasado pois así o comentou a oposición no seu momento e así o dixemos nós durante estes 6 meses que levamos. O orzamento pois tiña moitas partidas vinculadas á venta de terreos que nós non temos e que despois se veu que non se fixeron, non había nada iniciado, así como tiña tamén moitas partidas de ingresos pois que eran excesivamente optimistas. O Goberno destina 30 millóns de euros a gastos de persoal cun incremento de axudas sociais e unha partida para aboar a paga extra do 2012.
Para gastos correntes fíxanse 38 millóns de euros, cunha redución de 2,5 millóns con respecto ao 2015, que ten que ver, sobre todo, con publicidade e protocolo. Pero a aposta máis destacada, segundo explicaba a concelleira de Facenda, son as partidas para políticas sociais de emprego e igualdade, cun incremento de axudas a persoas dependentes, un aumento das bolsas para comedores escolares ou acondicionamento de vivendas para persoas sen fogar. Outra das liñas nas que fai fincapé o goberno local é o investimento no rural, onde se pasa d'1 millón de euros a 2. A partida incluiría actuacións, sobre todo nas parroquias do norte, que teñen que ver co acondicionamento de pistas e beirarrúas, alumeado público e abastecemento. Que con menos recursos, non só por ter reducción de ingresos, senón porque temos que destinar máis a débeda, incrementamos as políticas sociais, incrementamos as políticas de emprego, incrementamos as políticas de igualdade, en conxunto 1.600.000 euros, un 20% do orzamento que tiñan o incrementamos, destinamos máis a gastos de mantemento de rúas, contratos de mantemento de rúas, de arranxar as nosas rúas, as nosas beirarrúas, como as instalacións deportivas, e incrementamos no rural, duplicamos o rural. Tiña 1 millón de euros, pasamos a 2 millóns de euros. Creo que esos son as propostas máis claves de cambio de prioridades, non? Para adicar partidas ao ámbito social, o rural e pro mantemento, Compostela Aberta reduce ademais de en gastos correntes noutras cuestións que non consideran prioritarias, como certas compras ou actividades. Neste mes de xaneiro manteránse conversas coa oposición para escoitar as súas propostas. Dende o goberno local afirman estar abertos a modificacións, pero respectando certos puntos que consideran as súas liñas vermellas. O primeiro incumprimento, un incumprimento formal, legal, que sabedes que temos denunciado en moitas ocasións, e é que o grupo de goberno non fixo o plan económico financiero o que estaba obligado por lei unha vez que destapan que o anterior goberno do Partido Popular incumpriu no seu orzamento a regra do gasto a que obriga a lei de estabilidade. Estos son antítesis dos orzamentos participativos. Estos son uns orzamentos de despacho, mascados, redactados e definidos nun despacho, pero desde logo sin contar cas aportacións nin do tecido asociativo veciñal, nin do tecido asociativo económico. O plan económico financiero e máis o plan de estabilidade tampouco non o entregaron. Son dúas ferramentas básicas, por lei teñen que estar, máis que nada para saber realmente o que tes que gastar. É algo que xa levamos moito tempo reclamando a este goberno, se houve algunha moción presentada, se nos dixo que sí, que se nos iba a entregar, a día de hoxe non o temos. Entón, o mellor, igual que se nos entregou toda esta documentación, igual que a vos, creemos que se debería haber entregado eses plans, máis que nada para realmente saber o que podemos gastar. Estes orzamentos acreditan que Santiago de Compostela vai ter menos recursos cos que tivo no ano 2015 como consecuencia da falta de ambición do equipo de goberno para atopar recursos adicionais e poder incrementar ou ao menos equilibrar eses orzamentos en relación co ano pasado, que chegan tarde tamén, posto que estamos xa no día 14 de xaneiro, e a partir diso o Partido Popular o que vai facer, lóxicamente, é analizar o alcance, o contido dese documento. O proceso de adxudicación de comedores escolares parece estar gafado. Onte celebrábase unha reunión de urxencia da mesa de contratación na que Chicolino quedou excluída de novo por presentar a documentación fora de prazo. Dende o goberno aseguran que na propia mesa houbo distintas visións sobre se a empresa de Boiro presentou os avais en prazo xa que no seu día pediran unha prórroga. O alcalde recoñece que non está a ser un proceso habitual e respecta a decisión da mesa de deixar fora Chicolino. Así as cousas, Martiño Noriega non se atreve a aventurar que vai ocorrer a partir de agora. Sería, en caso de que quede descoberto, terán que marcalos os servicios de intervención, secretaría e contratación, que son os que lle corresponden, pero entendemos que si hai un procedimento de concurso, preséntanse varias empresas, son adxudicatarias, correlativamente varias que van renunciando, logo en procedimento negociado preséntanse outras empresas, unha excluída por unha cuestión formal da documentación, ahora hai outra, haberá que pechar o proceso, pero que é evidente que, polo menos, nese caso, o procedimento administrativo ordinario e extraordinario estará
cumprimentado e a alcaldía terá que adoptar decisións para que garantizar o que é importante e o que se está garantizado a día de hoxe, que é a prestación do servicio. Dende a oposición amosáronse moi críticos ca situación que leva arrastrándose varios meses con Ser Unión prestando servicio, di o PP, sen amparo legal algún. Afirma Agustín Hernández que xa non quedan adxectivos para cualificar o ocorrido e fala directamente de esperpento. A verdade é que, é un esperpento. Onte gustaríame suliñar que non foi unha cuestión de matiz, é un incumprimento clarísimo e, polo tanto, nos voltamos a demandar do alcalde, posto que creemos que xa o señor concelleiro está absolutamente inhabilitado para facer calquera xestión ao respecto deste tema, que o alcalde clarifique que seguridade xurídica e que seguridade existe ao respecto da prestación dese servicio por parte da empresa que está a facer ese servicio sin ningún tipo de soporte xurídico. Dende o PSOE tamén foron moi críticos co goberno que lle piden que non traslade a responsabilidade do ocorrido nin a oposición nin a interventora. O concelleiro socialista Gonzalo Muiños pidelle ao Executivo de Compostela Aberta autocrítica. Cada un ten que asumir, para iso está gobernando, a súa responsabilidade. Aquí hai un responsable único, exclusivamente político, como é o Concelleiro de Educación. Levamos desde o 29 de agosto para sacar adiante unha xestión dos comedores, a día de hoxe non a temos. Eso sí que é lamentable. É que non se queira trasladar a ninguén a outro tipo de responsabilidades. Cómplice desto tamén é Martiño, pois non é normal que Martiño saiga a defender o seu Concelleiro de Educación e dicindo de que é un tema administrativo. Non, é un tema único e exclusivamente político. O BNG considera que o que está a ocorrer cos comedores é unha boa metáfora da maneira de gobernar de Compostela Aberta. Boas palabras, pero moita incapacidade. Os nacionalistas coinciden cos socialistas en que o Executivo de Martiño Noriega non fai autocrítica. O grupo de goberno ata agora non ten feito a máis mínima autocrítica ao respecto e sin recoñecer que existe un problema, pois como digo, é difícil resolvelo. E para nós é evidente de que no caso dos comedores escolares existe un problema de fondo que é o que non está atacando e que non está abordando o goberno municipal. Nos levamos moitísimo tempo, sabedes, denunciando que este proceso está mal desde o comezo e que é un proceso que necesitaba unha revisión dos propios pregos de contratación co que se licitaron estes comedores escolares. Como saben, o proceso ven de lonxe. O primeiro concurso quedou deserto pola renuncia de todas as empresas. Despois, o Goberno convocou un procedemento aberto o que convidaron a 9 firmas, das que só se presentaron 2, Chicolino e a empresa vasca Ausolán. Descartada a primeira, todo parece indicar que será a entidade de Mondragón a que preste o servizo. Naceu en Cambados, pero desenvolveu case toda a súa obra en Compostela. Francisco Asorei foi un afamado escultor galego que estivo considerado por algúns críticos como unha das figuras máis relevantes da arte escultórica do século XX. A día de hoxe, 54 anos despois da súa morte, non existía ningún catálogo que recompilase a obra do artista. Para solventar esta carencia, a Asociación Cultural Francisco Asorei traballou durante 4 anos no proxecto que hoxe presentaron. Trátase dun primeiro volume que recolle 124 obras editadas cronolóxicamente, das máis de 300 que a familia e a asociación teñen inventariadas. Para saír á luz, o catálogo contou ca colaboración do Concello. Santiago de Compostela é a cidade onde desenvolveu prácticamente toda a súa carreira e onde se localiza o maior número de obras do artista. Aproximadamente un 20% da súa produción total está espallada por todo o mundo. Ademais, tamén en Santiago están os talleres de produción que Asorei fundou e, lembremos, é fillo adoptivo da cidade. Polo tanto, o Concello de Santiago tiña que colaborar con este traballo por todas estas razóns. É unha honra para nós facelo e así axudar na preservación e divulgación do legado artístico de Asorei, un dos nosos artistas máis relevantes. Co obxectivo de que calquera persoa poida coñecer a obra de Asorei, o catálogo será totalmente gratuito e estará dispoñible en todas as formas posibles, en papel, formato digital, CD, memorias USB e na app da asociación. Xa se está a traballar nos 2 seguintes volumes, onde se quere amosar o seu lado como retratista e debuxante. Outra parte, pois salientar
que a produción de Azorei, aparte de, como xa digo, os grandes monumentos, as obras que están en mans de particulares, creo que interesa a todos, porque fixo obras tanto de temática religiosa como de temática galega, non? É considerado e chamado o escultor da raza, obras en que teñen unha lectura moito máis profunda do que podemos ver. Foi un magnífico retratista e, como xa digo, tamén foi un excelente debuxante, non? As edicións en papel do catálogo estarán dispoñibles nas bibliotecas da Xunta e de Santiago segundo demanda. Representantes da Universidade, a Cámara de Comercio, Hostelería a Compostela, sindicatos e outras asociacións sociais e empresariais da cidade achegáronse esta mañá ao Concello para asinar un novo pacto polo emprego para o período 2016-2020. A estratexia recolle, segundo a concelleira Marta Lois, as achegas de todos estes colectivos e prevé un investimento de 13 millóns de euros. Agardamos que podamos chegar a eses 13 millóns de euros, que é o que implica o desenvolve o propio pacto en canto a tamén captación de subvencións externas, europeas ou de outras administracións públicas. A chega do Concello é arredor de 3 millóns e pico e cada unha das accións específicas que leva este plan están feitas en coordinación coas diferentes entidades que tamén aquí hoxe están connosco. O obxectivo é sacar adiante 100 actividades nestes 4 anos, moitas xa existentes e outras novidosas. Hai unha aposta clara por seguir traballando os programas que funcionan ben e incorporar novos programas, como decía antes, de acompañamento e para redimensionar os aspectos sociais vinculados, como decía antes, á economía social, ao emprendemento, o recorte do salto das diferencias de xénero no ámbito do desemprego e, polo tanto, moitas actuacións, arredor de 100 actuacións. A Mesa polo Emprego seguirá a reunirse periódicamente para facer un seguimento das accións e coordinar as distintas actividades nas que participen os colectivos vinculados. Quixeron deixar a un lado o que consideran tradicional e anticuado o servizo de radiotaxi e deron un paso á fronte. 11 profesionais do volante en Santiago veñen de crear a Asociación de Profesionais do Taxi, un colectivo que busca darlle un pulo ao sector. Os motivos que nos impulsaron a montar unha nova asociación foi un pouco as discrepancias ca actual asociación e entonces decidimos que era o momento de dar unha nova alternativa ao taxi en Santiago e rejuvenecelo e cambiar un pouquiño as maneiras e por eso nos impulsamos 11 fundadores a montar esta asociación, non? Segundo explican, este servizo máis moderno tanto para o cliente como para o propio taxista, utilizando tabletas cun sistema moito máis operativo e barato para os condutores. Estamos na actualidade, é verdad que levamos un pouco de ventaxa con respecto a outra asociación que xa montou xa fai máis tempo, non? Os seus aparatos son un poquinho máis obsoletos, e os nosos, claro, son de última generación, donde xa se suprime ese aparato grande por un iPad, donde ti o iPad o podes mover fora do coche, non estás atado eses días de verano ao sol, podendo estar nunha sombra de lado do teu coche para recoller os servicios, e, grabacións de voz dos clientes para que se poida en todo momento saber exactamente a onde pediu. Xa tiveron unha reunión no Concello na que formularon distintas propostas. A máis novidosa e que foi ben acollida polos responsables municipais foi a creación de microparadas. Que creo que é unha cousa innovadora, a posibilidade de colocar microparadas, non? E microparadas son paradas para un ou dous taxis que non é difícil facelas porque non hai que preparar un sitio especialmente en sitios que consideramos que poden ser estratégicos, non? Recolleu de moi bo gusto unha microparada no polígono Costa Bella, por exemplo, entre as dúas áreas comerciales máis importantes. Contan con máis de 11.000 visitas no seu Facebook e xa duplicaron o número de socios en só 6 meses. Agardan que máis pronto que tarde se sumen novos taxistas ao seu proxecto, no que a medio prazo queren adentrarse no mundo das aplicacións do móvil.
A remodelación de Montero Ríos xa está máis cerca de ser unha realidade. O vindeiro luns comeza a primeira fase dunha actuación que tratará de humanizar a zona e que comezará no entronque coa rúa Rapa da Folla, a Costa da Camelia e a Rúa Nova de Abaixo. Deste xeito, de momento, só haberá unha leve restricción pro tráfico, xa que non se poderá circular dende a Rúa Nova cara a Montero Ríos, dirección Praza de Galicia. Trátase dunha obra prevista polo anterior goberno do PP e que retomou Compostela Aberta. Como sabedes, era unha obra que estaba planificada polo anterior goberno, o proxecto é do ano 2014, nós o que fixemos foi un pouco cumprir co noso programa, dixéramos que íbamos a reestudiar todas as obras, analizar, ver as melloras que se podían introducir e, sobre todo, naquel momento entendíamos que había obras que eran máis prioritarias, que necesitábamos atender a outras necesidades. Por lo tanto, o que fixemos foi retrasar esta obra para poder contar con fondos para outras actuacións. O que se pretende é ganar espacio para os peatóns, ampliar aceiras e realmente, pois, eso que vai un pouco en todas as obras de humanización que nos entendemos que o que se propón é recuperar espazo para os cidadáns e, ademais de mellorar todo o que son infraestructuras e servicios, poñer aparcadores de bicicletas, mellorar o que é a recollida de residuos sólidos urbanos. A seguinte fase desta actuación realizarase no tramo de Montero Ríos que enlaza con Rosalía de Castro. Despois comezarán os traballos que se alongarán ata o mes de setembro noutros tramos, entre Rapa da Folla e Alfredo Brañas, entre este cruce e o de Xeneral Pardiñas e, por último, entre Xeneral Pardiñas e Doutor Teixeiro, obra que se desenvolverá no verán. No, de verdad que no, soy el presidente. No estoy de cachondeo. Es la pura realidad. No, estoy de cachondeo. Ahora le llamarán para proceder a la entrega del coche y si usted está en este momento disponible aquí en la Plaza Obradero, pues le daríamos las llaves ya. No es una coña, es la pura realidad. Con esta conversa telefónica, o presidente de Compostela Monumental, José Manuel Bello, anunciáballe esta mañá a santiaguesa Marina Cruces que acababa de gañar un coche. As risas entre as autoridades que entregaban o premio foron inevitables ante a incredulidade da gañadora, que non podía crer que os dous paraugas que mercou nunha tenda do casco histórico levasen agochados un coche. Este sorteo é xa unha tradición da campaña de Nadal dos comerciantes da Zona Vella. Trátase, segundo o presidente de Compostela Monumental, do premio máis importante que se entrega en España nas datas de Nadal, e este ano logrou incrementar a participación. En Compostela Monumental hemos batido un récord este año, que es el récord máximo, 280.000 babeletas. Hemos tenido el apoyo del público, del consumidor, el casco histórico. Y como presidente también de los cascos históricos de toda España, estoy tremendamente satisfecho, agradecido. Yo creo que estamos repuntando en la economía gallega. Estoy muy confiado en que la apertura de esta nueva esta iniciativa de abrir la Puerta Santa pues nos puede dar muy buenos resultados tanto a nivel comercio, restauración, como hostelería y hospedaje. Unha man inocente elixiu entre as 280.000 papeletas e ante a presenza dun notario a gañadora. No sorteo tamén estivo presente a directora xeral de Comercio, Sol Vázquez, que quixo recalcar que o comercio do casco vello fai cidade e que todos debemos apoialo. Notouse non só a nivel de Santiago, sino de toda Galicia, un incremento da confianza do consumidor, un incremento das vendas, que xa está tasado en un 5 ou un 6%, e que, polo tanto, pois tamén se ve corroborado con ese aumento de participación na campaña que é a que preside todas esas festas de Nadal aquí en Santiago de Compostela, e vemos como os clientes e os consumidores achegaron ata as súas rúas do Centro Comercial Aberto de Compostela Monumental para facer as súas compras de Nadal. É xa o 12º automóvil que sortea Compostela Monumental nunha campaña de inverno, que quere premiar a fidelidade dos clientes que compran nos seus establecementos asociados. E con isto rematamos o programa por hoxe. Agardámolos a próxima semana con novos asuntos. Moitas grazas por estar con nós unha vez máis.